E seguindo o percorrido dende a lagoa cara á praia, chegamos, en primeiro lugar, ás dunas terciarias. Son as máis estables, xa que prácticamente están cubertas por vexetación. E como base teñen tamén musgos e liques que conforman unha cobertura case continua que tapiza a area, o que lle dá tamén o nome a esta duna terciaria de duna gris. Os factores ambientais químicos, salinidade, concentración de nitróxeno e basicidade acadan os niveis máis baixos dentro dos tipos de dunas, debido á maior distancia co mar, que está tras as dunas brancas que vedes ao fondo. Así que onde estamos agora hai máis riqueza florística, xa que as condicións son, digamos, menos adversas, como estar máis protexido do vento, o que permite a estabilización do substrato e a formación dunha incipiente capa de solo. Entre os moitos habitantes deste medio temos a laverca, que na época de cría o seu canto continuo é indubidablemente a banda sonora do lugar.